Este Día Mundial da Poesía, imos facer unha viaxe polo tempo. Estamos nos anos 50 do século pasado, onde os namorados tiñan moitas veces que reprimir a súa paixón en público. Bueno, pois xa estamos aquí, verdad? Tócache falar, Patiño. No, meu amor. Levo toda a vida esperando este momento. Por favor. Que momento, que momento levas esperando estar aquí, pasando frío, que onte entraba a primavera e non sei por onde entrou, porque fai un frío que pela e entra unha borrasca. Enterastes de que entra unha borrasca? Pero, muller, que non fai tanto frío. Fai moito frío! No, cariño, no, miña Rosiña, toma, miña Que Rosiña, que eu chámome Eva. Chámome Eva. Meu amor, Pero arríbate ti- a mí que teño moito frío. Podes chamarme como queiras. Mira, para Que queres? Para ti, meu amor. Pero que queres? Un biquiño que teño frío, por favor. ¡Alto! ¡Alto! Quedan vostedes detidos por orde da autoridade. Non penso consentir estes comportamentos obscenos en público. Pero se non fixemos nada. Non fixemos Non nada. fixemos nada. Non penso consentir estes Por comportamentos. favor. Ademais, non son horas. Miren, miren agora que, por Dios. Que hora é? ¡Sereno! ¡Sereno! ¡As 12 en Sereno! Boas noites. Boa noite. Que pasa, señor Juarcia? Sereno, dígalles que hora a estas personas, por favor. Vamos ver. Señoriños, e vostedes que facen aquí a estas obras? Estábamos morreando. Eso non se pode facer. Por qué? Porque eu son a autoridade para a noite e a estas horas está prohibido. Pero que horas son? Máis das 12 da noite. E a estas horas non se pode? Non se pode, está totalmente prohibido. E a que hora se pode? Eso depende. Ai, Depende. Pireite! Por favor, A no. partir das 12 os teño que levar ao calabozo. O calabozo, non, Sí. o frío que fai. É que llevamos facer? Eu sou autoridade para a noite e aquí Si o que vamos a fago calabos eu. que estamos máis xuntiños e non temos frío. Disculpade, vostede é o sereno, claro. Luis, sí, señor. Sí, señor, mira que sereno, mira que policía Eu son temos. Que serenidade, sereno. verdad? A verdade é que nos anos 50 ainda había serenos que coidaban da rúa cando chegaba a noite e hoxe imos lembrar esta profesión que foi tan importante durante moitos anos. Pero tampouco será pa tanto que se está cometendo aquí, non? É amor. Está prohibido. Estaba prohibido en aquellas épocas. Xa, pero xa estamos en televisión en color, Si estamos en la televisión en color, entonces está prohibido, está permitido prácticamente todo. Hoxe en día está Hoxe, todo todo prohibido. Claro. Pero daquela é verdad que non se podía Nada, hacer un... non se podía. ¿No? No, nada. E onde se facía? Na casa? ¿Dónde se podía? ¿Dónde se podía? ¿Dónde se podía? A escondidas, señor. A escondidas. Bueno, padre, falou. ti non podes opinar desto porque ti Se non fa- podías facer nada desto. Bueno, me chaman pai. Hoxe podemos chamar tip, que parece de tip de col, tal cual. Se hacía mucho, yo recuerdo de pequeño, por los jardines de Méndez Núñez, en la parte de atrás. Ahí. Íbamos los chavales pues, de 10, 12, 14 años a tirarles piedrecitas, a fastidiarlos. Tal. No era la primera vez que teníamos que salir corriendo. Normal. Porque A ver carai, se non temos que sair correndo hoxe, Non non? creo. Ben, de contado, descubrimos o motivo da visita destas e outras figuras históricas que teremos o placer de recibir no Quen Anda Aí, pero Raquel Atanes, moi boa tarde. Hoxe tamén imos pasar consulta co cirurxán plástico Javier Valero. Pois sí, Juan, xa temos por aquí o doutor Valero. Moi boa tarde, Hola, doutor. boa tarde. Moi ben traída a visita de hoxe porque vimos de coñecer algo que era algo así como a crónica dunha